Reducir todas as actuacións, consultas, probas e intervencións en doentes sergas que non lle aporten ningún valor engadido. 2. Aproveitar esa liberación de recursos para mellorar cada vez noso tempo de resposta a doentes privados. Isto trouxo aquí o BNG no ano 2019. Sóanos, non? Sóanos aos audios do CEO de Torrejón, que sigue sendo o CEO de Povisa. E resulta que o conselleiro, diante de todo isto, de pedirlle unha investigación, de pedirlle unha auditoría, que di: o BNG só nos preocupa o que pasa en Madrid. Non, o BNG sabemos que isto leva anos acontecendo en Galiza e queremos que se explique como se gastan os cartos dos galegos e das galegas. Ano 2019. Isto que acabo de ler é collido literalmente da comunicación de Povisa. Que fixo o Partido Popular no Parlamento diante desta iniciativa, traendo esta información? Sorpresa, que sí, que van a estar moi sorprendidos se lle digo que fixeron. Votar en contra, votar en contra. Non queren que se sepa como desvían os cartos dos galegos e galegas. Non queren que se sepa como destinan as empresas privadas os cartos que tiñan que ser para a atención sanitaria pública.